Nacho, vamos a ver, que é eso de mátame congrio? Que é eso? Pois, bueno, a verdade é que ante tamaña pregunta non podemos opoñer unha resposta única, unívoca nin universal. Pero poderíamos aproximarnos a matocongrio por un criterio estrictamente eufónico. É dicir, matocongrio é así como o trasunto simbólico dunha mitocondria. Sabes que é unha mitocondria? Deixáchesme totalmente alucinado, pero bueno, vamos a deixarlo porque eu non entendí nada. Vaite que te están esperando aí, outro día falamos desto. Moi ben, hasta logo.